Mañana nos vemos igual. Yo pica pica, no soy de tren. La vuelta de... ¿Vale? No era 7.50. Yo soy pica pica. Muy bien. Te mueres, macho, mueres. J.R. Casán na súa web, que é un fantástico promocionador da Ribeira Sacra, de todo canto hai por aí. Muferga, que é o director do museo, Luis Blanco, pero tamén isto está máis ben, o de hoxe, o evento de hoxe está organizado por a Muferga. A Muferga é unha asociación de amigos do ferrocarril, da cal eu colaboro. Máquinas de vapor que son exactamente casi como as en tamaño pequeno, pero que van a facer todo, que é unha maravilla para os grandes e para os pequenos, e que viñeron desde nada menos que desde Málaga, desde Valencia, desde Xixón, desde Madrid. Bueno, por suposto os de Ourense, que teñen tamén un parque como este, os da Troura Carrileiros de Ourense. Bueno, que esperamos, que estamos empezando a facer isto, que ten un exitazo, e que de hoxe en adiante espero que sexa xa institucional. Hombre, José Ramón, ¿qué tal? Tenemos... Mira. ¿Qué tal pasamos los casos? Bueno, ya. Cuidadito con los pies, no muevo.